en Rianxo o 90, senón casi o 100% da xente fala galego. E gran parte do alumnado, de alguna forma, está relacionada co mar, xa a través da súa familia que vive do mar, ou tamén das actividades e escolas deportivas que hai no Concello. Hai escolas de remo, de vela, de piragüismo. Entón, todo isto levounos a intentar levar a cabo esta idea. O lema da campaña é "No meu mar, na miña lingua". Diseñamos un cuestionario, estamos pasando a xente de mediana e de maior idade cun obxectivo, intentar recuperar vocabulario referido ao mar que se estaba perdendo. Hola, bons días. Queres facer unhas preguntas acerca de se coñecen o nome das partes de barcos? Hombre, pois mira, esta é unha embarcación de regatas. Izquierda é babor e a dereita estribor, mirando sempre da popa hacia adiante. Viñamos do centro do instituto. O conxunto de dúas táboas que conforman o asento onde vai sentado o remeiro. Banca. Unha embarcación antigua, e chamaban traíñas, que agora compítese aquí do norte, por aquí polo norte, tradicionalmente, en Galicia, Asturias, Cantabria, País Vasco. Usábanse antigamente para chegar ás lonxas, o primeiro que chegaba á lonxa, o medio vendía. E por eso facían regatas entre os mariñeiros. Faremos trípticos, faremos cartéis, material que se entregará aos clubs náuticos e alumnado para que un pouco coñezan a terminoloxía destes deportes, que é moi específica e que coñezan en lingua galega. Ben falado. A mestra, para saber se sabes as cousas, faiche un... Un examen. Que dan as galiñas? Ovos. Ves como sabes? As nosas aboas levaban o rodo da saia polos pés, e daquela que unha moza ensinase o pé ou un anaquiño da canela podía ser un xesto de coquetería. Todos cantamos que a Virxe de Guadalupe vai descalciña pola area e que parece unha rianxeira. E hai unha cantiga de máis de 100 anos que di algo máis. Alá ven Nosa Señora andando pola ribeira, trae as perniñas ao aire, parece unha rianxeira. Observen a picardía. É a Nosa Señora a que levanta a saia. Polo tanto, este xesto práctico, elegante e innovador queda santificado. É seguro que todas as mulleres de mariñeiros tiveron que remangar a saia para chegarse á auga do mar, pero a quen o cantigueiro lle atribúe a innovación é a muller de Rianxo. Por tanto, para o cantigueiro, Rianxo é a vanguarda histórica da moda femenina. Abur!